Imos ver neste vídeo o que son as actividades tipo emparellar imaxes ou tarxetas didácticas e como elaboralas. Neste tipo de actividade, o que temos que asociar é tarxetas do lado esquerdo, imaxes do lado esquerdo, a tarxetas e imaxes que temos no lado dereito. Imos comprobar. Vou cometer algún erro para que vexades como é o feedback. Unha vez que están asociadas, comprobamos e, como vemos, os erros marcaos perfectamente. Para facelas, vamos a engatear unha actividade ou recurso de H5P. Seleccionamos pares de imaxes, image pairing. O traballo, sin selo, poñer o nome que queremos que apareza na aula virtual, a pregunta que vai ler o alumno, unha vez que lle presentemos a actividade, e despois, por cada carta, temos que engadir unha imaxe e o seu par. Para a segunda carta, a imaxe e o seu par. Terceira carta, engadir imaxe e o seu par. E así sucesivamente con todas as cartas que queramos ir engadindo. Para subir a imaxe, únicamente temos que levala do noso ordenador ou engadir a URL. O que si nos permite tamén é un pequeno programa de edición, como vemos agora, editala, que nos permitiría un recorte da imaxe que teníamos seleccionada ou volteos. Unha vez rematado, comprobamos o idioma de navegación, neste caso non nos permite variar o inglés, procedemos a salvar, guardamos e presentamos. E xa teríamos as nosas parellas de imaxes elaboradas.